Unha das frases que máis repiten os viticultores durante esta época é que o campo non entende de coronavirus. O funcionamento nos viñedos continúa con normalidade, unha situación que contrasta coa das adegas que si ven afectadas as súas tarefas debido ao descenso das vendas. Pois nesta época o que se poden seguir traballando son as lías tamén, a non ser no do Ferreiro que xa estamos facendo en San Plaxes. O do Ferreiro é a mezcla de 165 parcelas, as cales intentamos pois xuntar todas neste viño. Isto que facemos é pois ir mezclando en tanto por cento as diferentes tipos de chans que nos atopamos aquí no Salnés. Entón, bueno, pois eso a base de ir mezclando e traballando as lías, pois é que van salindo as partidas do Ferreiro. O peche dos restaurantes e das tendas especializadas provoca no sector unha caída das vendas dun 90%, unha situación que leva as adegas a modificar as súas estrategias de produción. Pois aquí, ahora mismo estamos empezando co 2019 do Ferreiro e ata agosto non se embotellará, agosto-setembro non se embotellará o Cepas Vellas, que son os únicos viños que se van facer esta añada. Debido á caída de produción, os outros viños especiales decidimos mezclar o do Ferreiro. No caso da adega Gerardo Méndez non foi necesario realizar ningún axuste de persoal, pero sí tomar as medidas de higiene necesarias para evitar os contaxios. Distanciamento, usar a mascarilla, despois se temos que ir nos coches intentamos ir de maneira individual cada un no seu coche, ou senón pois como di a norma, non? Que un conductor e no lado oposto na parte de atrás a outra persoa, como máximo 2 persoas. A maior parte dos traballos das adegas están centradas no campo. Dende o sector están pendentes do fin do estado de alarma para recuperar a normalidade tanto na produción como nas vendas.